Partido resolto e do que non se coñeceu o desenlace ata o último suspiro, o que se xogou entre o Bergantiños e o Compostela, Gus. Ata o minuto 92, era un dos partidos da xornada. Bueno, tamén aproveito para preguntarlle a Manu. Manu, estás pendente do Compos? Porque Sempre, sí. Santiagués, Sí. pero no, esta imaxe encantou. Santiagués, pero no, falta cho Compostela dentro do teu ramo de equipos. Xoguei nas categorías inferiores, pero sí, sempre o sigo, mes teño amigos aí e sí que o sigo cada fin de semana. Aí temos un partido que era importantísimo para os dous equipos e no que o Bergantiños acabou salvando un punto no minuto 92. Xa vimos a 1-0 marcado por Diego, remontou o Compos con 2 goles de Aitami, que cada vez vai aumentando os seus rexistros goleadores. O 1-2 ao pouco de principiar a segunda metade, balón en longo, hai un toque aí nas costas do defensa do Bergantiños e como resolve. Puxose nervioso, mira. Picadiña a rede. E no minuto 92, balón á área e como controla Cano, a min gustoume sobre todo ese control co peito e despois como resolve. Esa xente nas Eiroas que sempre non está pos planos. O que hai que facer é poñer unha tarima. Un estaribel, sí, unha tarima. Unha tarima para poder